Os afeccionados ao metal e ao rock teñen xa unha cita marcada no seu calendario festivaleiro, coa volta do Entre Bateas. Será os días 2 e 3 de setembro na Praza Alcalde Segundo Durán. Como cabezas de cartéis, Sociedad Alcohólica e Heredeiros da Cruz. A banda Barbanzá volverá a atuar na Pobra despois de 20 anos en facelo. Sociedad Alcohólica, pois, bueno, un grupo referente do metal e do rock and roll do País Vasco e de toda a península. Heredeiros da Cruz, pouco que decir deles, todos os coñecemos, son aquí veciños do lado, e, sen embargo, levan sen tocar na Pobra o Caramiñal dende fai 20 anos, o no Ballen Rock, o sea que por fin conseguimos traelos de novo para a Pobra. Xunto a estas dúas míticas bandas, outros grupos tamén importantes, como Hybrid Park, Golpe Radical ou Agorafobia. Bandas máis pequenas, pero non menos importantes, como son Stone at Pompey, é unha banda de Vigo, de metal, tamén increíbles. Golpe Radical, Hybrid Park, que é unha banda portuguesa de que fai versións de Linkin Park. Os coñecemos no Resurrection Fest, nun concerto, a verdade que quedamos impresionados e os queríamos traer e por fin podemos. Agorafobia, tamén veciñas aquí do lado e tamén, bueno, unha conta pendente do festival, traer a unha banda de mozas, sabes, que sempre era algo moi reivindicado, pero non era doado, porque tampouco hai tantas bandas e por fin podemos traer Agorafobia. You Can't Hide, é unha banda formada por Caixo, que, bueno, unha fusión de estilos que a verdad que paga moito a pena. Dende o Concello, que colabora na organización do festival, destacaron a importancia desta cita para que se prevén tamén actividades complementarias. Vamos a cobrar por primeira vez en entrada e é para poder ir medrando e poder traer máis bandas. Realmente o apoio á inserción económica do Concello foi para impulsar este festival desde o seu inicio, unha idea que a Asociación Xentes Leiras nos plantexou no seu día e que apoiamos, e que é un referente, efectivamente, nos festivais da comarca, e eu creo que tamén empeza a serlo, pois, de Galicia. Este ano vai ser a competencia bastante dura, porque, bueno, todo o mundo estaba esperando que chegara por fin o momento de poder volver a celebrar este tipo de eventos. As entradas poderanse adquirir a través da páxina web www.entrebateas.com a partir de mañá xoves 5 de maio. O bono para os dous días terá un custo de 20 euros coa oferta de lanzamento. A partir do 18 de maio o prezo será xa de 30 euros.